Vou intentar facer un tutorial sobre como subir unha actividade a Google Classroom, a ver se vos serve de algo. Vamos a ver, o primeiro que temos que facer é ir ao navegador. Vamos a ver. Imos ao noso navegador, no meu caso é Safari, pero pode ser, pues non ser, Chrome, bueno, o que sexa. En Google poñemos Classroom. Damos ya un dos links. E aquí vedes que podedes iniciar Classroom con unha das contas que teñades de Gmail. Pero non se imos iniciala, voulle dar a usar outra conta, con esas que nos creou Gerai, que é con noso dominio. No meu caso é vcastro arroba ccarballal.org. Doulle a seguinte, meto o meu contrasinal. Vale. E accedo a Google Classroom. Como vedes, aquí aparecenme a min a clase de quinto A e quinto B, porque Gerai creounas e meteume a min como profesor. Eu o que vou a facer agora é crear unha clase de cuarto de primaria, que eso tería que facelo cada titor, crear a súa aula. Despois Gerai xa matriculará aí aos nenos desa aula. E despois, dentro desa aula, vou crear unha materia. No meu caso, a materia de música. Entón, se vedes, aquí hai un símbolo de máis e vou crear unha clase. Crear unha clase. Crear unha clase, voulle poñer cuarto A, por exemplo, porque a tarefa que eu vou subir vai a ser para cuarto. Vou poñer simplemente iso, cuarto A. Crear. E aquí aparece xa a clase de cuarto. Se vou aquí, neste apartado de aquí, vedes que temos un sitio onde pon clases. Voulle dar a clases. E xa vedes que ora apareceme cuarto A, quinto A, quinto B. Ben, vou a cuarto A. Vale, aquí vedes que hai tablón, trabajo de clase, personas, calificaciones. No tablón veríamos como un muro de Facebook, pero aí non imos andar, porque isto vai a ser o que vexan os nenos como tarefas. Nos imos ir a trabajo de clase. En trabajo de clase, o primeiro que vou a facer é crear a miña materia, que dixen que era música. Entón, en crear, doulle a tema. A clase que, o sea, a asignatura que vayamos a crear ten que ser un tema. Entón, doulle a tema e creo, pois, música. Doulle a engadir. E agora xa vedes que aparece unha materia. Se creara matemáticas, aparecería matemáticas, lingua, bueno, cada profe ten que crear a súa. Agora, dentro de música, vou a crear a miña tarefa. Entro aí. Bueno, perdón. Primeiro teño que crear a tarefa e cando a cree, teño que darlle a etiqueta de música. E xa vai aparecer aí dentro. Pero vou vos dicir primeiro de que vai a actividade. Eu gravei un vídeo explicativo para os nenos que teño aquí, que gravei previamente co iPad, pero podería ser co teléfono ou cunha cámara, co que sexa. Despois metín tamén un documento de Word no que organizo o que ten que facer cada neno e despois teño un audio no que lles vou ensinar unha canción. Entón, bueno, podedes ver que se lle dou aquí ao vídeo. Hola, nenos e nenas de cuarto. Xa sabes, ese é o vídeo explicativo que gravei. O documento é un documento de Word. Voulle dar así, para que vexades, bueno, de que vai a tarefa que vou subir. Aquí tedes o documento de Word no que organizo clase de cuarto A, clase de cuarto B. Cada neno ten que facer un debuxo sobre esas frases que aparecen aí. E por último, mandolles un audio.
Aí vede. Bueno, que é unha canción. Ben, volvo ao buscador. Perdón, ao Classroom. Se lle dou a crear, aí o vedes. Agora non vou crear un tema, que era unha asignatura. Agora vou crear unha tarefa. Doulle a tarefa. E aquí podo engadir arquivos, teño que poñer un título e unhas instruccións do que quero que fagan os nenos. O que vou a facer primeiro é ensinarvos como utilizar Drive, porque esta aplicación permítenos subir á nube todos os arquivos que queramos de forma ilimitada. Entón, vou aquí a añadir e ponme Google Drive, enlace, archivo ou YouTube. Se lle dou a Google Drive, apareceme os arquivos que están subidos en Drive. De momento, hai uns aquí que subiu Gerai, pero eu quero subir os meus. Entón, pecho e abro unha nova ventana no buscador. No navegador, perdón. Se vedes aquí á dereita, aparecen estes cadradiños que se lle damos, están todas as aplicacións que nos ofrece Google. Vou lle dar a Drive. E aquí temos o Drive de que temos mercado con Google Classroom. Entón, doulle aquí a novo para subir os arquivos. Novo, e quero subir ficheiros, que son arquivos. Doulle a ficheiros. E aquí no meu escritorio, voulle dar ao escritorio, aparecen os arquivos que teño aí. Aí vedes os tres, que é o documento de texto, a canción e o vídeo. Vou seleccionar os tres e doulle a engadir. E xa vedes que aquí están subindo a internet os tres arquivos. O primeiro de Word xa subiu porque pesa moi pouquiño, o audio tamén subiu porque pesa pouco, e o outro vedes que tarda un pouco máis porque é un vídeo e tarda un pouquiño. Entón, esperamos a que suba, mentre sube, vou volver a Classroom. Entón, vou poñer o título da tarefa, que é organización do videoclip Traballa cos teus soños. Instrucións. Botade un ollo aos arquivos que aparecen nesta tarefa para poder rematar o videoclip que deixamos feito no mes de marzo. Entón, vou ver se xa subiu todo a Drive, xa están os tres arquivos, aquí os vedes, xa podo pechar o Drive, e doulle a añadir. Se lle dou a Google Drive, apareceme todos os arquivos que están aí subidos. Doulle, xa vedes, vídeo explicativo, Traballa cos teus soños a canción e o documento de texto. Vou seleccionar os tres e añadir. E xa vedes que aparecen aí. Aparecen diferentes opciones. Los alumnos poden ver el archivo. Los alumnos poden editar el archivo. É dicir, se eu mandara un documento de Word, permitiríalles que eles o cambien ou que introduzcan, por exemplo, se queremos que completen algo. Hacer unha copia para cada alumno. Bueno, eu vou deixar que lo poden ver todos os alumnos. Vale. Se, por exemplo, eu quixera pois engadirlles tamén un enlace, pois, por exemplo, na descripción, vou seguir poñendo. Tedes en YouTube, no recuncho de tambo, ahí. Tedes en YouTube dous vídeos que fixemos durante o confinamento, por se queredes visualizalos. Entón, en añadir, podo añadir tamén un enlace. Como podo facer ese enlace? Pois é un YouTube, non? Entón, en YouTube apareceme un buscador de vídeos
onde podo poñer o título e el buscaría, ou podo poñer directamente o link, que creo que é o máis rápido. Entón, abro unha nova pestaña, vou ir a YouTube. Vou ir ao recuncho de tambo. Aquí está o recuncho de tambo. E vou expoñer primeiro o vídeo que fixo Lucía. Doulle. Vale, copio o link aquí. Botón dereito, copiar. Volvo aquí a Classroom. En añadir YouTube. Botón dereito, pego aí o link e xa veredes como xa aparece aquí o vídeo. Selecciono e añadir. Xa vedes que se engadiu aí. Que quero meter tamén, pois, o da canción na que mandaron os nenos fotografías. O mesmo, selecciono o link, botón dereito, copiar, volvo aquí, añadir, YouTube, pego o seu link, buscar, selecciono e añadir. Vedes que se engade, non? Se quixera poñer un link, por exemplo, pois vamos a ver. Aquí no recuncho de tambo vou ir á entrada do blog. Vou ao blog, que se pode acceder dende aquí, o recuncho de tambo. Vou ao blog e aquí están as entradas do blog. Entón, selecciono aquí o link, botón dereito, copiar, e vou expoñer aquí na descripción. Seguide tamén as novas do blog o recuncho de tambo. Ben, vou añadir. E aquí vedes que hai unha opción que pon enlace. Doulle enlace, e o enlace que copiei do blog, pego aquí, e debería aparecer. Xa vedes que está engadindo un enlace que vai a ir ao blog. Vale, aquí o temos. Entón xa vedes que creei de forma moi sinxela os, pois, unha actividade na que aparece un vídeo, un audio, un documento de texto que teño subidos a Drive, despois hai dous links a YouTube e despois hai un enlace. Podería crear máis cousas, xa vedes, un arquivo, un enlace, aí habería que fedellar, porque, por exemplo, en archivo, bueno, sería un archivo que teñamos nos no ordenador. Neste apartado, na parte dereita, vedes que podo poñer a fecha de entrega, por exemplo, vou poñer fecha de entrega, hoxe día 13, pois, por exemplo, para o venres 24, aí o tedes. E o tema, importante, se eu quero que esta actividade aparezca música, en tema, doulle, e xa vedes que aparecerían todos os temas, que son as materias que creamos antes, doulle a música. Entón aparecería, pois, aí dentro. Vou botar unha ollada a ver se todo isto está ben. Instruccións, patatín patatán, as cousas que hai dentro. E doulle a crear tarea. Xa está asignado. E xa vedes que, vamos a ver, vou volver aquí a clases para ver se está todo correcto. Vale, aquí me aparecen as clases. Vou a cuarto A. Xa vedes que aos nenos no tablón aparecelles Víctor Alfonso Castro Martínez ha publicado unha nova tarea, organización de videoclips. Se lle dou aquí, podo ver a tarefa que me enviaran os alumnos, pero xa dixen, hai que ir a trabajo de clase. Doulle a música e aí aparece a tarefa con todo. Vamos a comprobar que se poden ver os arquivos. Doulle a vídeo, isto sería o que verían os nenos. Ola, nenos e nenas de cuarto, xa sabedes que o vídeo pode mirarse, vamos a comprobar que vai o audio.
Igual tarda un pouquiño, a ver se vai o arquivo de Word, aí o tedes. Vamos a comprobar que vai, que van os enlaces. Mensaxe viral do doulle. Vale. O outro. Vale, e a ver se vai o link que dirixe ao recuncho de Tamo. Pois sí, está todo correcto. Aquí vedes que pon han presentado la tarea e asignadas. Bueno, aquí os nenos poden reportar o que queremos que fagan. Poderían mandalo aquí con esa fecha que puxemos de fecha de entrega, en este caso 24 de abril. Descripción, os arquivos, e aquí aparece añadir un comentario de clase. Esto pódese configurar para que os nenos non poidan escribir ningún comentario aquí. Que bueno, agora mesmo non sei onde sería, eu tamén son novo desto, ando investigando, pero sei que na configuración pódese poñer pois que isto non poidan comentar nada. Bueno, pois agardo que vos sirva de algo este tutorial e veña. Ata logo.